Bueno, hoxe é un día, é unha vida decir que é un día de eleccións, un día, en fin, para exercer o dereito de voto, para, en fin, facer verdade a democracia, non? Eu simplemente o que quero decir é que xustamente hoxe é o día de votar, que mañá, desde logo, xa será tarde e, polo tanto, pois animo a todo o mundo pois a exercer o dereito que en este momento ten, exercer un dereito pois no sentido que considero oportuno, pero, en fin, no sentido de tamén responsabilizarnos todos e todas do futuro, da situación, do que ten que vir, do cambio das cousas, etc. etc. Polo tanto, hoxe é un día para votar, xa digo, mañá, desde logo, non o será.